Boa tarde. Damos comezo a esta terceira conferencia das Xornadas Luisa Sorei da súa edición número 36. Saudamos tamén as persoas que nos siguen por streaming. Esperamos que ao final no tempo que teñamos de debate, de coloquio, que poidan facer algunha pregunta a través do chat de YouTube, se están interesados en facelo. Xa sen máis, pois presento o conferenciante de hoxe, que é Roque Julio Rodríguez Soalleiro, doutor enxeñeiro de Montes pola Universidade Politécnica de Madrid. Actualmente é catedrático da Universidade de Santiago de Compostela no Departamento de Produción Vegetal e Enxeñería de Proxectos, no que somos compañeiros. A súa especialización, aínda que abarca distintos campos, pero céntrase fundamentalmente en temas relacionados coa silvicultura ou nun sentido máis amplo coa ciencia forestal. É autor ou coautor de uns 80 artigos en revistas JCR, en revistas de impacto, e logo tamén de moitos artigos noutras revistas científicas e técnicas, tamén autor de libros, e coautor e autor tamén de capítulos de libros. Dirixiu 14 teses de doutoramento, ten 6 tramos docentes recoñecidos, 4 de investigación e un de transferencia de tecnoloxía. É un gran experto no tema do que nos vai a falar hoxe, que en bosque pequeno non hai carballos, opcións silvícolas para o carballo en Galicia. Se falamos das frondosas, das nosas frondosas, das árbores autóctonas en Galicia, evidentemente non podemos deixar de falar do carballo, ou dos carballos, porque temos máis dunha especie, porque son, dentro das frondosas, pois as árbores máis abundantes, das frondosas autóctonas, as árbores máis abundantes na nosa comunidade autónoma. Agradecemoslle a Roque que nos acompañe como relator neste ciclo de conferencias e xa lle damos a palabra. Bueno, pois moitas gracias, Antonio. Bueno, en principio, eu o que fixen é preparar unha presentación sobre, efectivamente, a que opcións pode haber de silvicultura do carballo a nivel de Galicia. Bueno, aí na foto de portada, pois tedes, claro, vou poñer seguramente fotos pois con carballos vexetando cun bo vigor e cunhas boas condicións, sobre todo para producir madeira de calidade, e vou intentar centrarme no que son os tratamentos que se deberían facer para obter madeira de calidade. Nese ámbito, pois non nos sorprenderá seguramente que estamos pois nunha situación que tampouco é demasiado bollante a nivel da situación que temos en toda España. Pero, bueno, vou ir intentando desenvolver este plantexamento. Bueno, de todos os xeitos, aí tedes un carballo que debe ter do orden de 26 metros de altura, 42 centímetros de diámetro, é dicir, temos, ás veces, bons exemplares. O título da conferencia, a verdad que está sacado dun refraneiro galego de Xesús Taboada Chivite,
que eu cando topei este refrán, pois dixen, bueno, é que desde un punto de vista da silvicultura é que é clavado, é dicir, o problema que temos no carballo pois é unha situación en canto a superficies que realmente non nos deixa aplicar silvicultura, porque a silvicultura que se fai nesta especie, polos tipos de intervencións, pois realmente supón que se teña que intervir en superficies grandes, non? Bueno, a frase en sí ou o refrán, pois iso é a interpretación máis silvícola que fago eu, pero bueno, lóxicamente pois é un reto para a inteligencia artificial porque non se sabe exactamente o que nos está dicindo, non? De forma literal indicaría que un monte pequeno non hai esta especie, cousa que, como sabedes, non é certo, pero efectivamente en bosques pequenos pois non vai haber unha posibilidade de obter uns produtos de moi boa calidade, non? Esa é un pouco a idea. E, polo tanto, é unha limitación importante. Limitación que, de algún xeito, poden observar nesta gráfica, non? A superficie que dá para frondosas autóctonas o inventario forestal continuo de Galicia, que está entre 500.000 e 600.000 hectáreas, resulta que se a distribúes por parcelas catastrales, pois realmente a gran maioría diso está en parcelas de menos de 0,5 hectáreas. Iso fai que sea moi difícil de xestionar e fai que seguramente, pero non vou entrar aí, porque xa na propia hai outros días en que se fala destes temas de agrupacións forestais e desde a propia Dirección Xeral de Montes, pois lóxicamente as agrupacións serían moi importantes para dinamizar estas superficies pequenas, non? Ese é o problema que temos. Ante esa situación de estructura de propiedade, pois temos como contrapunto pois os montes de utilidade pública, non? Que son montes públicos. En este caso, pois aí poden ver un monte que tampouco é demasiado grande, en este caso é un monte de 82 hectáreas, que está na comarca de Merindades, en Burgos, pero que xa é unha carballeira que efectivamente se fan actuacións, se fixeron varios rareos, bueno, unha foto de Froilán Sevilla, que é unha persona que seguramente estarei citando varias veces ao longo da charla, porque realmente ten unha experiencia práctica como xestor de montes que, claro, a nivel académico pois xa poden pensar que nós é difícil que teñamos, non? A nivel académico, pois lóxicamente tratamos de temas de investigación, docencia e extensión, que é un pouco pois tanto hoxe como outros días o que facemos, non? Entón, está claro que estes técnicos xestores de montes pois acumulan unha experiencia moito maior, non? Bueno, realmente, de feito, esa xestión pública ten uns fundamentos pois moi sólidos para poder facer xestión. Por que ten ese potencial? Pois, sobre todo nos montes de utilidade pública, pois porque a xestión corresponde a unha administración. Polo tanto, os aproveitamentos que se fan neses montes pois defínelos os propios técnicos xestores, como teñen aí, con axuda do personal, efectivamente, de guardería, celadores, axentes, e iso significa pois que poden facer marcaxe, poden establecer as condicións técnicas nas que se deben realizar os aproveitamentos e tamén controlar os aproveitamentos. Isto é moi importante porque a nivel de parcelas particulares isto é moi complicado de facer, como é lóxico. Pero neste caso sí que o poden facer, e aí teñen unha foto tamén de Froilán Sevilla na que hai unha árbore de porvir señalada aquí cunha P, hai unha árbore a cortar que está por detrás, esa árbore a cortar está señalada pois está marcada pois por unha serie de criterios, e realmente neste caso o xestor pode conseguir que o que lle corten sea ese árbore marcado, porque senón pois ten uns instrumentos de sancións suficientemente potentes como para que se fagan as cousas como el establece. Iso é moi complicado a nivel de xestión privada, como agora pois un pouco comentaremos. Por lo tanto, bueno, árbores a cortar, árbores de porvir, un pouco xa empezamos co que sería a silvicultura do carballo. Bueno, que pasa en xestión privada? Pois en xestión privada podemos ter efectivamente exemplares tremendos. Aí está este señor que está aí abrazado ao seu carballo, pois é Camilo Lombardía, que é un capataz forestal en Seaga,
que ten ese carballo aí abrazado que debe ter uns 80 centímetros de diámetro, unha altura de 34 metros, estimamos, e seguramente que ubicaba do orden de 8 metros cúbicos, polo que comentaremos despois. Isto en Neira de Rei era, en Baralla. Bueno, en todo caso, claro, a pesar de que hai exemplares deste tipo, en Galicia hai moitas dificultades, porque a xestión das carballeiras, pois, lóxicamente, conleva unha extensión temporal que se estende por varias xeneracións humanas, como un pode pensar. Entón, bueno, isto é un elemento de dificultad que, claro, as administracións públicas, sobre todo o Estado, pois o Estado ou as comunidades autónomas, pois teñen, pois, lóxicamente, unha continuidade temporal que poden abordar estas cuestións, non? Por outra banda, hai unha posición de inferioridade nas ventas de madeira polos propietarios. Iso en Frondosas, pois, dase esa situación, claramente. Mesmo, aunque dispañan de material de calidade, pois están nunha inferioridade. Isto seguramente o sabe calquera de ustedes que teña algunha parcela con carballos. Pois, bueno, a hora de vendelos, pois é difícil, non? Pode ser porque non teñan calidade, tamén é verdade, pero incluso tendo calidade, pois, bueno, hai que percibir que carballos ten calidade e cales non. E, por outra banda, pois hai unha falta de coñecemento e formación sobre a silvicultura de carballo a todos os niveles, incluso a nivel universitario. O sea, eu mismo xa lles podo indicar pois que realmente pois se debería saber, deberíamos saber máis destas especies, non? Sábese pouco. Isto contrasta moito con outros países europeos, sobre todo Francia, porque en España é bastante similar a situación, salvo o tema que comentamos de montes de utilidade pública, pero a situación en Francia é moi distinta porque xa o propio Estado francés nos montes estatales pois fai xestión de carballo habitualmente, o sea, Francia produce 6, 8 millóns de metros cúbicos de carballo anualmente, cuns niveles de precios que agora comentaremos, e iso eu penso que é perfectamente compatible, de feito, eles demostrano porque xa o levan facendo centos de anos, co mantenimiento das carballeiras e coa conservación da diversidade, non? Por outra banda, na xestión privada en Francia, pois o que fan é unha dinamización polos centros rexionais da propiedade forestal a través de cooperativas forestais e, sobre todo, con apoios fiscais, que son moi determinantes en Francia, tamén pola propia situación que teñen ali, que podemos comentar despois se queren máis. Bueno, entón, bueno, esta é un pouco a situación de título e de por que pois considerar este tema, non? Antonio Rigueiro pediume que preparase esta presentación a raíz da presentación que fixen con motivo de Santo Tomé na universidade, pero, bueno, como está disponible en YouTube, pois procurei realmente non pisar o que está contado aí e contar outras cousas distintas, non? Entón, pero, bueno, de todas formas, queríalles decir que iso teno disponible, de forma que se lles interesa, pois está aí xa disponible, non? Bueno, a todo isto pois van saindo fotos de carballos pois con bastante boa forma, en distintas circunstancias, bueno, pois con distintas dimensións que tampouco vou tratar en detalle. Bueno, un pouco antecedentes, a verdade é que a min a silvicultura do carballo sí que quería comentar isto, porque nos la comentaron nun viaxe de estudos no ano 87, que fixemos co profesor Alberto Madrigal a Francia, de xeito que a escola de Nancy, e entón cada día, pois esta foto deriva de aí, é dunha compañeira miña, cada día, pois realmente comentábanos a silvicultura unha determinada especie. Entón xa nese momento, pois realmente un quedabase impresionado pois coa situación, non? Vimos carballos pois similares a este. Bueno, son exemplares dunha calidad tremenda, exemplares que non están, o porte non está modificado por actuacións pois de demoucado, bueno, son verdadeiras catedrales, non, as carballeiras francesas. Iso poderíamolo ter aquí, bueno, pois efectivamente si, non é, bueno, nese caso é un carballo xa de 340 anos, con prácticamente 50 metros de altura, é algo xa descomunal, pero podemos ter cousas parecidas. Bueno,
Para facer unha xestión de carballo, para obter produtos de calidade, pois, lóxicamente, temos que basarnos nos caracteres un pouco o que se chamaba antes caracteres culturais, cando estudiábamos nós, e agora pois se suele chamar atributos vitais, que ven a ser o mismo, son características que ten como especie. Esta é a distribución un pouco da especie no norte de España. Realmente estamos nunha rexión que ten unha superficie importante de carballeira, con presencia tamén do rebolo ou Quercus pyrenaica. A verdade é que non me vou referir a él porque non dá tempo, prefiero centrarme no carballo. O Quercus pyrenaica ten algunhas componendas distintas, rebrota de raíz, unha serie de cuestións que condicionan tamén a xestión. Esa é a distribución actual. No contexto de cambio climático, pois hai algúns estudios tamén que van mirando a ver cal pode ser a distribución futura. Estos franceses xa están traballando no asunto, xa están manexando Quercus pubescens como especie alternativa que o mismo lles interesa plantar. En fin, ese tema pois é un tema de certa relevancia. Despois hai que fixarse un pouco nas condicións de estación que necesita o carballo, que esas condicións pois tenas aí resumidas e non vou entrar en detalle nelas. Simplemente decir que hai algún profesorado do centro, do noso centro, que traballou nese tema. Neste caso, por exemplo, Díaz Maroto pois traballou nestes aspectos. Dentro das condicións de estación, si indicar que en Francia están planteando que a medida que o cambio climático supoña un maior déficit entre a precipitación e a evapotranspiración, pois seguramente a superficie, a área apta para carballo, pois vai ir modificándose. Por iso están co tema do Quercus pubescens. Posiblemente, a mí decíame o director de conservación, que seguramente algo sabrá disto, decíame que eles están percibindo tamén aquí en Galicia que na zona sur, na zona do Xurés, hai un cambio a Quercus pyrenaica relativamente acelerado, seguramente tamén por efecto de incendios. É dicir, máis montes que eran mixtos, pois van tendo cada vez máis pyrenaica, podría ser que iso ocurrise. Un aspecto tamén moi a ter en conta no que son os atributos vitais das especies forestais é o temperamento. O temperamento pois é a medida na que esa especie resista a sombra dos seus propios proxenitores ou ben de outras especies. Neste caso, o carballo é unha especie de luz. É dicir, se temos plantitas pequenas de rexenado de carballo e non as liberamos de luz, realmente non van ir a ningún sitio, acaban morrendo. Entón, eses brinzais, planta de semente que rexenerou aí, pois van languidecendo se non tes unha apertura da cuberta. Isto permite na silvicultura, pois, digamos, manexar os rodais forestais para obter rexeneración e despois ir quitando os árboles de cuberta, pero xa coa superficie rexenerada. Desa maneira, pois, establecense unha especie de ciclos derivados da actividade humana, efectivamente, pero que de algún xeito emulan os ciclos naturais que poden ocurrir nunha carballeira. Por lo tanto, o temperamento é heliófilo, pero, eso sí, menos que o rebolo ou o piñeiro do país, un pouco menos. Outros atributos vitais é o propio porte. O porte, isto é moi importante, porque o porte é moi variable co tratamento. En función do tratamento que fagas, así vas ter un porte ou outro. Entón, aquí teñen a Antonio Rigueiro, que está aí facendo un pouco de escala. Este é un carballo bastante grande, pero un porte moi malo, porque está totalmente ramificado. O carballo se crece nunhas condicións de luminosidade importantes e non ten unha competencia de outros individuos da mesma especie, pois suele ter esa conformación. A conformación tamén pode vir dada pola demouca, a demouca que sería o descabezado para a produción de leña. Pero, nese caso, eu entendo que creceu nunhas condicións de bastante luminosidade. Ao mesmo tempo, arredor del, hai outros carballos, algún bidueiro, que están medrando nunhas condicións de maior espesura e que, polo tanto, desenvolvense dese xeito. Iso é moi importante para a silvicultura de produtos de calidade. Se queremos obter un produto das carballeiras e un produto de calidade, pois teremos que ir a algún sistema que nos dé unha boa forma, porque de aquí, lóxicamente, deste individuo non pode sair ningún produto de calidade.
Bueno, por lo tanto, as ramas son grosas, está illado, bueno, o tronco é bastante cheo, é dicir, un carballo cubica bastante madeira en relación a outras especies, porque o tronco, pois, digamos que perde diámetro en altura a un ritmo relativamente reducido, vale? Ben, hai outros atributos vitais que vou pasar por riba, o enraizamento, pois, en xeral é moi bo, pero a veces pasa o que pasa, que xa o veremos despois, e a cuberta de copa pois ten unha densidade intermedia, non? Isto tamén habría que puntualizalo según resultados de investigación. Agora parece ser que en toda Europa está habendo unha defoliación das masas forestais porque están baixo un estrés fundamentalmente climático, non? Entón, pero bueno, isto aunque é así, pois o carballo sempre suele ter un índice de área foliar de 2 a 4 metros cuadrados de folla por cada metro cuadrado de terreo. Iso quere decir que dá unha cuberta relativamente boa e, polo tanto, iso quere decir que unha carballeira xa ben establecida pois normalmente non vai ter matorral heliófilo por abaixo. E iso influye moito no modelo de combustible que temos. É un aspecto, digamos, favorable, aunque sea unha escala pois pequena, non, de rodal. Ahora cos incendios que hai, pois claro, lóxicamente as análisis hai que facelas máis a nivel territorial ou comarcal, pero bueno, simplemente a nivel rodal, pois efectivamente pasa iso. Non son modelos de combustible demasiado malos desde un punto de vista de incendios, non? Vale, a longevidade é moi longa, suélese falar de 500, 700 anos, tamén aquí temos profesorado do campus como Ignacio García González, que ten series pois de 481 anos dentro cronolóxicas e incluso pois comunicación persoal del pois ten algún carballo nos Ancares leoneses con máis de 800 anos. Por lo tanto, é unha longevidade pois bueno, tremenda, non? Isto tamén volveremos sobre esta idea. Como incendios, bueno, pues efectivamente son formacións pouco propensas cando xa están establecidas, outra cousa é cando é un rexenerado metido aínda pelexándose coa matogueira e tal para sair pa diante, pero cando está establecido non son formacións moi propensas a incendios severos. Tamén podemos ter situacións meteorológicas realmente espantosas como ocurriron este ano 2025, non? Iso sí, suele haber rescoldos, reproduccións, é dicir, bueno, o tema dos incendios pois depende sobre todo da estrutura de combustibles e nese caso, para estes aspectos, pois non é especialmente favorable. Ben, canto medran os carballos? O mismo estou indo demasiado ao detalle, pero bueno, eu penso que sí que é importante velo porque realmente hai información diso. Moita tamén deriva de traballos que se fixeron neste campus, non? Marcos Barrioanta pois estableceu estas curvas de calidad que dan pois un pouco o rango que hai de alturas das árboles dominantes a unha certa idade de referencia, que neste caso son 60 anos. Entón, o crecemento en altura de árboles dominantes pois está no orden de 0,45 metros por ano nas mellores calidades e pode estar en 0,30 metros por ano en calidades intermedias. Bueno, eso é o crecemento en altura. Lóxicamente, en comparativa con outras especies, podes decir, bueno, é un crecemento lento, bueno, pois efectivamente é así, vale? Se comparamos con algunha especie que todos podemos ter na cabeza. Os chopos mismos, que temos unha xornada pasado mañán, pois, como é lóxico, pois teñen unha pauta de crecemento moito máis rápida, non? Pero estaríamos falando de outra cousa moi distinta. Vale, en canto ao crecemento radial, pois aí temos que os primeiros anos é un crecemento máis activo, suélese medir o crecemento radial nos carballos como os milímetros por ano que hai entre anéis de crecemento, e aí temos pois que suele estar entre 4 e 6 nos primeiros anos e despois xa se tende a valores de entre 1 e 4 milímetros anualmente. Por exemplo, Guillermo Riesco, que é outro colega noso do campus, ten un traballo recientemente que lle sai pois un promedio de 3 milímetros de crecemento radial nunha mostra de 21 árboles e bastantes probetas, non? Bueno, entón aí, pois, claro, o crecemento pódese ver de distintos xeitos, como crecemento en altura, como crecemento en diámetro ou como crecemento, por exemplo, en volumen, non? En volumen, aquí temos en calidades altas, o sea, en carballeiras pois de boa calidad, con bo desarrollo, pois podemos estar donde de 6 metros cúbicos por hectárea ano, vale? E en calidades baixas, pois estamos en niveles duns 2 metros cúbicos por hectárea ano. Eso é, en volumen, pois o que nos pode dar o carballo, de acordo?
bueno, pois por ter unha referencia para Francia, en Francia é moi habitual que corten do orden de 3 metros cúbicos por hectárea e ano de carballo. Entón, poden estar pensando, bueno, iso multiplicado polo precio da madeira sería unha renta moi pequena, claro, pero que o precio medio en Francia ronda os 300 euros o metro cúbico. E, polo tanto, están sacando unha rentabilidade por unha hectárea de carballeira pois duns 900 ou 1000 euros anualmente, non? Tamén é verdad que isto hai que moitas veces repetirlle aos alumnos que se entusiasman moito con isto, tes que ter o recurso feito. Porque en forestal, para ter un recurso, pasan moitos anos. De acordo? De todas formas, nós temos recurso, porque hai 500, 600.000 hectáreas de frondosas que algo habrá que facer con elas, que, polo tanto, pois, bueno, en moita superficie, presentaros outro día datos do Inventario Forestal Continuo de Galicia, pois hai existencias de 150, 200 metros cúbicos por hectárea, moitas carballeiras, sobre todo no norte de Galicia. Por tanto, é un recurso que realmente se lle podría sacar un valor económico. A miña presentación vai un pouco por aí, como xa estarán detectando, non? Bueno, outro aspecto a señalar é que normalmente a rexeneración que se obtén unha vez que se pasan estes ciclos de xestión das carballeiras, suele ser natural. E a rexeneración natural é un proceso que en silvicultura búscase cunha serie de intervencións, que son normalmente cortas que se van facendo de xeito que se abran huecos para que se obteña a rexeneración. Bueno, esa rexeneración suele ser moi alta. Isto está sacado de moitos manuales de silvicultura, sobre todo centroeuropeos. Aquí podemos ter exactamente a mesma situación. Esta é unha foto onde eu calculo que habría, pois iso, unhas 35 plantas metro cuadrado. Polo tanto, bueno, pois xa pode multiplicar por 10.000 metros cuadrados e realmente podense dar situacións de rexeneración densa sen maior problema no ámbito en que estamos, non? Tamén se reproduce retonando de cepa, non? Como saben, ademais, hasta edades moi avanzadas, pois pódese cortar e de xeito reiterado rebrota, retona sucesivamente. Pero, bueno, o xeito de rexenerar o carballo fundamentalmente é natural. É rexeneración natural a partir de landra. En silvicultura ese é o que normalmente se fai. Pódese plantar? Bueno, pois sí, nós fixémolo, claro, en varias ocasións, pero, bueno, seguramente a plantación máis grande pois é esta que está bastante preto daqui, está nas Gándaras, nun proxecto que foi o Lugo biodinámico. Pero a plantación dá moitísimos problemas. Non quero enganar a ninguén porque necesitase plantar denso, se queres ter unha situación de obter produtos de calidade. Isto, bueno, esta plantación, aquí hai algúns árboles que están bastante ben, teñendo orden dos 5 metros e tal, para a idade que ten, están plantados en 2018, pois teñen un bo desarrollo. Pero, claro, isto é máis ben un parque forestal. Este material, ademais, era material seleccionado, entón, pois, podría dedicarse este espacio a distintos usos, entre eles producir landra de calidade, porque realmente é un material de rodales selectos de carballo, non? Bueno, pero, bueno, hai problemas. Realmente plantar carballo pois é a un plazo de tempo, pois como poden pensar, xa moi longo. O lóxico que penso eu que nos planteemos aquí é pois sacar algún aproveitamento das carballeiras xa existentes, non? Bueno, temos o problema dos materiais xenéticos axeitados, do establecemento, que non é tan doado pois como especies moito máis frugais, tipo piñeiro, piñeiro país ou tal. Bueno, sobre terreos queimados houbo moitísimos fracasos en plantación de carballo, moitos fracasos, e seguramente iso require ainda investigación a ver por que é. Incluso tendo un suelo de unha certa profundidade, pois danse eses fracasos, posiblemente pola composición tamén bacteriana que cambia cos incendios, non? Bueno, sí que efectivamente son lóxicos e bastante habituais os complementos de rexeneración, é dicir, zonas que rexeneran pero que hai algúns huecos, complementanas con plantación do propio carballo ou de especies de madeira valiosa, non? Bueno, e nada máis, aquí teño algún comentario sobre os clons, por exemplo, que están desenvolvendo en Lourizán e tamén os que desenvolve unha liña de traballo que ten o noso colega Fernández Lorenzo, Juan Luis. Bueno, unha vez que
Vou ir un pouco por fases, o sea, vou facer unha presentación máis ben académica, porque as cuestións un pouco de algunhas cuestións, digamos, máis de aplicación, penso que poden ir máis orientadas a outras das presentacións que pode haber estes próximos días, non? As rozas, pois, é realmente moi importante. Primeiro, en carballeiras pois de produción realmente de madeira de calidade, pois o que fan é, claro, reducir a competencia, conseguir un bo establecemento dos carballos e organízanse sempre estas intervencións a partir de faixas que se abren expresamente para poder entrar, porque senón non podes entrar, non? Entón, bueno, esa é un pouco unha situación habitual en Centro Europa, en todos os países centroeuropeos, e que se fai dese xeito. Normalmente fanse un mínimo de 3 rozas, non 3 intervencións de rozas. A nosa realidade pode ser distinta, lóxicamente. Podemos ter moitas carballeiras, de feito están en ladeiras, e resulta que as intervencións estas de roza poden ir máis orientadas pois a reducir o riesgo de incendio. Lóxicamente non va a rozar todo, debería ser rozar en zonas pois estratéxicas para ter máis oportunidades para a extinción. E, por outra banda, pois para axudar a carballeira pois a que vaya, sobre todo nos bordes da zona rexenerada con carballo, pois a que vaya bueno, pois, controlando a matogueira, non? Bueno, polo tanto, ese é un outro aspecto a considerar. Da época das rozas pasamos á época das desmestas, ou que serían os clareos, non, en castelán, que son intervencións que se fan cando, bueno, pois máis ou menos o arbolado ten este aspecto que teñen aquí. Isto suele se chamar latizal a nivel forestal, son diámetros relativamente reducidos, pero árboles bastante espigados. Mantense, de feito, estas densidades tan altas, isto é unha das fotos dese viaxe de estudios en 1987, porque, bueno, pois dese xeito temos unha base de selección para árboles de calidad moito maior, é dicir, son densidades aínda moi altas. As desmestas, de feito, van baixando a densidade desde un 10.000 pers por hectárea, árboles por hectárea, hasta máis ou menos 2.000 a 2.500 aos 30 anos, que é cando empezarían xa as intervencións realmente comerciales. Os rareos ou claras xa son intervencións comerciales no sentido de que obtense unha madeira que se pode vender, non? Aquí temos como, claro, estas desmestas tense que facer cun apoio mecanizado, non hai outra maneira de facelas porque senón non entras ali. Podes, bueno, deixar os sitios sen intervir, non facer nada, pero eu penso que non é boa idea, ou eu abogo polo menos porque se faga unha xestión activa, porque dese xeito consíguese unha maior implicación da propiedade coa propia parcela, co propio monte, obtención de produtos de calidade, en fin, xa o comentaremos despois. E tamén unha reducción de temas de estrés en condicións de cambio climático, porque tú canto máis espacio lle aportes ao arbolado, pois, digamos, co balance hídrico que ten vai ser máis favorable. Polo tanto, eu penso que isto débese facer. Estas dúas fotos son de Francia, son da zona de Lorena, e son desmestas que, como se pode ver, sempre van en beneficio de árbores que queremos promover. Polo tanto, na silvicultura do carballo a idea é sempre unha selección positiva. Este é un pouco curvado, pero, bueno, ten o seleccionado. Aquí ten outro seleccionado que marcan cun spray, é dicir, o spray é algo habitual na xestión destas formacións porque tes que marcar o arbolado que tú queres favorecer. E despois as intervencións fanse en beneficio deses árboles que se quere liberar de competencia para que teñan pois un maior vigor e un mellor desenvolvemento, non? Vale. Problema que temos aquí coas desmestas, que moitas veces subvencionanse e tal, bueno, isto, o problema que temos é que se fan desmestas demasiado intensas. Baixase moito a densidade, perdemos base de selección, podamos os carballos cando realmente tampouco é necesario podalos se tuvésemos unha densidade suficientemente alta, e intervimos polo baixo, é dicir, que quitamos os malos cando realmente pois, o que nos interesaría é promover os bons. Vale, esta é unha cuestión, digamos que un cambio de criterio moi importante, un cambio un pouco, hai que darlle unha pensada, porque, claro, non é simplemente un coste bastante elevado, trátase de quitar carballos pequenos.
iso homoxeniza a distribución dos diámetros na carballeira, non é bo desde un punto de vista de hábitat pois para distintas, bueno, en fin, especies e tal, bueno, pois temos unha forma de facer desmestas pois que non, seguramente non é a axeitada, vale? Con reduccións moi altas de densidade. Os carballos nese primeiro momento teñen que estar moi densos, vale? Esa é un pouco a conclusión. Chegamos á parte xa de rareos e marcaxe, onde podemos decir, bueno, pois xa por fin podemos facer unha intervención que supoña unha actividade económica. Se a parcela é moi pequena, pois vamos moi mal porque vai nos ser extremadamente difícil poder facer unha intervención deste tipo. Entón, aí eu incluínlles resultados do proxecto este de valorización de masas de frondosas autóctonas da Axencia de Industria Forestal, que parece que presentarán o proxecto especificamente un día. E eu neste caso, pois a verdade é que intervín na parte de selección de árboles, na parte de silvicultura, non? E, bueno, foron estes últimos 3-4 anos, bueno, pois a idea do proxecto eu penso que é bastante interesante, en varios rodales xa preexistentes. Neste caso é unha carballeira duns 60-70 anos en Labio, que está moi cerquiña aquí, bueno, cerquiña, está no Concello de Lugo. En 4,33 hectáreas aproximadamente fixose unha intervención que, claro, sendo unha intervención lixeira desde o punto de vista da intensidade por hectárea, o ter 4,3 hectáreas iso permitiu extraer un volumen total suficientemente grande como para ter un lote de madeira comercializable. Ese é un pouco o fundamento da cuestión que eu penso que se pode entender perfectamente. Entón, interviuse, esta é a situación que tiña o rodal antes de intervir. Este é un rodal, ademais, que seguramente lle debemos a Juan Villarino que este aí pola xestión que fixo nesa zona de manter a carballeira, que algunha dificultade lle conlevaría coa jefatura de servicio do momento. Pero, bueno, ahora mismo son 70 hectáreas que están aí de carballeira, non? Fundamentalmente no monte veciñal Mancomún de Labio. Son 1.150 pés por hectárea, hai unha densidade moi alta e hai un volumen de madeira que ronda os 300 metros cúbicos por hectárea. Efectivamente, madeira pois con curvaturas, con seus problemas, as súas circunstancias, non? Iso evidentemente é así, pero iso pode mellorarse, e de feito mellorou como vamos ver agora. Bueno, entón o que se fixo aí é un pouco seguir os planteamentos que normalmente pois aplican os xestores, non? Sobre todo o que máis fai isto é Froilán Sevilla, no norte de Burgos, e o planteamento sempre é o mismo. Hai que abrir calles, hai que abrir unha calle para que entre a maquinaria pois cada 20 a 25 metros, 30 metros aproximadamente, con esa. E despois, a partir desas calles, pois hai que seleccionar árboles de porvenir e intervir nos competidores deses árboles de porvenir retirándoos. Retirando non moitos, porque non se lle pode abrir moito hueco aos árbores de porvir, porque senón brotan por brotes epicórmicos. Por lo tanto, hai que ser un pouco cuidadoso no que son esas árbores os árbores que fan competencia aos de porvir, non? Ben, este sistema o que permite é concentrar o traballo de aproveitamento no que é a apertura das calles e no que son árbores que fan competencia e que, polo tanto, van ter bastante diámetro. E iso permite facer unha intervención polo alto no sentido de que se obtén árbores que ten un diámetro maior que o promedio que tiña o rodal antes de intervir. Non sei se isto me collen a idea. Polo tanto, de cara económicamente, desde ese punto de vista, pois é bo tanto para a propiedade como para o comprador de madeira. Pero, por outra banda, o deixar árbores de porvir, deixas un potencial futuro de produción de produtos de calidad importante. A que prazo? Home, pois os prazos normales do carballo, claro, lóxicamente. É dicir, teremos que esperar unha serie de anos, non?
Bueno, isto, claro, redunda tamén noutro problema adicional que temos no noso entorno, que é que, claro, se non facemos señalamiento de árboles, marcaxe, pois realmente tampouco estamos falando dunha verdadeira silvicultura, non? Isto é o que di Froilán Sevilla, por lo menos en Frondosas iso é claramente así, o sea, se non facemos señalamiento, que silvicultura estamos facendo? Bueno, que vas cortar toda a carballeira, bueno, pues, é que son 3.000 metros cuadrados, bueno, pues efectivamente o mismo non che queda máis remedio, se ali siga habendo carballo, pois, bueno, o mismo é aceptable, non? Pero, claro, cortas afeito en carballo normalmente non é a silvicultura que che contan en ningún sitio, non? Isto sí que o quería... Bueno, polo tanto, rareos e marcaxe. Bueno, nesas intervencións de rareos e marcaxe, pois un pode clasificar os árboles e este sistema topámolo bastante útil para ver, porque en carballo sempre vai haber algún defecto, algunhas curvaturas, algúns problemas, entón esta clasificación de 1 a 7 é, basándose nos 6 primeiros metros, ver a ver que troza de boa calidade podría haber, non? O nivel 7 é un carballo pois bastante recto, que realmente ten neses 6 primeiros metros, 5 metros que son bastante rectos, non? Por lo tanto, este é un aspecto importante o de rectitud, curvaturas, pois para mirar que produtos se poden obter. Neste caso, nos clasificamos en madeira de serra, que algo saiu, madeira con diámetro de máis de 25 centímetros e de unha longitude de troza de máis de 3, postes, que tamén saiu bastante, cun diámetro de máis de 15 e longitude de máis de 2 metros. Os postes vai ligado a que teñamos xa cerne, vale? Porque lóxicamente o poste necesita durabilidade, e despois pois todo o resto saiu leñas que, bueno, tamén ten o seu precio, non? Lóxicamente máis baixo, pero tamén o ten. Vale. É moi importante tamén este tema da formación en marcaxe. Eu recalco aquí porque estamos un pouco perdendo en canto a formación nestes aspectos de señalamiento de árboles para cortar, pois estámonos quedando un pouco retrasados, non? E isto é necesario para acadar un calidade dos produtos. Por lo tanto, é necesario unha boa formación e, sobre todo, na marcaxe, o que é necesario actuar desde a perspectiva da propiedade, como é lóxico, non? É dicir, tratase de marcar os árboles que a propiedade quere que se marquen de forma que o potencial futuro desa carballeira sea pois para mellorar, non? Nese sentido, pois neste último Congreso Forestal, pois estableceuse un pacto de marcaxe ou de señalamiento en castellano, que o que che di, bueno, pois é como marcar os árboles, as árbores de porvir, como marcar as árbores que se van extraer, bueno, unha serie de criterios que teñen aquí que en algúns casos pois xa tamén se chega, pois, como é tamén lóxico, a marcado de árboles pois como puntos de hábitat de fauna silvestre, ou marcado de árboles que se queren anelar, é dicir, non se van extraer, pero vanse anelar para que queden mortos en pé e, polo tanto, favorecer tamén así a biodiversidade. Bueno, distintos criterios que xa non van só simplemente a calidade de madeira no que me estou centrando eu, senón tamén a conseguir outros aspectos en paralelo, non? Que é o habitual nas carballeiras, como é lóxico. Bueno, ese é un dos talleres de marcaxe organizados por Xavier Bruña, organizou varios ao longo destes últimos 3-4 anos, con Froilán Sevilla, e tamén pois é unha situación favorable pois para aprender do que se fai en outros sitios. A raíz disto, pois estableceuse un marteloscopio, que un marteloscopio é unha unidade de 1 hectárea, onde as árbores, pois como poden ver aquí, están perfectamente identificadas, numeradas, e iso sirve para facer docencia en canto a ese aspecto práctico do señalamiento de árboles a cortar. Isto está nunha rede europea de marteloscopios, onde hai máis de 100, pois temos o de Labio aí metido. É o único de Galicia que está, bueno, por lo tanto, pois mira, pois conseguimos, hai unha aplicación que se baixa no móvil, entón pois os estudiantes o que poden ir coa aplicación é poñendo o que eles cortarían e automáticamente a aplicación apórtache pois que tipo de intervención fixeche, que implicación económica tes, e, por exemplo, se cortaches árboles que teñen microhábitats relevantes, entón, pois, lóxicamente, iso penalízache, porque aquí, efectivamente, se poden analizar moitísimas cuestións das árboles. Por exemplo, por poñer un exemplo, ali hai dous
dúas árbores onde identificamos nidos de pícidos, que son este CV11. Hai un catálogo de microhábitats a nivel europeo, entón tú, cos códigos do microhábitat, identificas iso como que ten un nido de pícidos, e como van novamente ao mesmo niño, pois, lóxicamente, ese é un árbore que non interesa cortar desde un punto de vista da biodiversidade. Por lo tanto, bueno, pois isto é un activo que eu penso que é relevante e que estás usando pois polas escolas de capacitación forestal, e tamén nós na escola tamén temos unha saída de campo marteloscopio, non? Bueno, a hora de señalar árboles, pois hai moitos criterios de calidad que hai que ter en conta, que se ten brotes chupóns, que a casca se é fina ou rugosa, ou máis grosa, as fendas que pode ter de xeo, lóxicamente iso deprecia moito o que é a madeira, a copa, as curvaturas que poida ter, a cuadratura, podricións, bueno, as forquillas que pode haber ao longo do fuste, o vigor, rectitude, bueno, hai moitos criterios que realmente tampouco son difíciles de dar cuantificacións expresas e parten realmente da práctica do persoal de campo. Isto podemos pensar, bueno, disto sabemos moi pouco. Bueno, pois os que máis saben seguramente son os que están nas fábricas que temos aquí de duelas, que hai 4, despois as comentaremos, pero esa xente sí que están moi postos, lóxicamente, en saber ese tipo de efectos, como afecta a calidade dos carballos. Por lo tanto, non... Bueno, árboles de porvir, hai que seleccionalos cuidadosamente, hai que apostar pola calidad, hai que facer intervencións suaves no seu beneficio, extraendo competidores, hai que poñeros en luz, pero a posta en luz non pode ser brusca e, polo tanto, pois temos esta apreciación xeral que suelen facer en Francia, que o carballo ten que crecer coa cabeza ao sol e os pés á sombra, non? É un pouco o resumen da silvicultura. As árbores de porvir, aí en Labio, aí está posto pois como medraron nestes últimos 3 anos, despois da clara, despois do rareo. Eu penso que este gráfico pois é bastante indicativo, porque son do orden de 50 e pico árbores de porvir, e a partir do rareo o incremento medio en diámetro foi duns 2 centímetros en 3 anos, e en altura foi pois de 1,2 metros en 3 anos. É dicir, eses árbores responderon. Acórdome de algún compañeiro que me decía, bueno, con 60, 70 anos xa non van responder, porque xa ten moita edad. Bueno, o carballo con 60 anos pois está nunha especie de adolescencia, non ten nada que ver cos criterios que temos nos en canto a tal, non? Por tanto, claro que responden, e claro que digamos, hai varias flechas destas, non a puxen en todos, hai algúns que, por exemplo, en altura medran moi pouquiño ou nada, pero en diámetro medran todos, lóxicamente. Por lo tanto, se trata de fomentar o crecemento futuro dese arborado de porvir. O arborado de porvir, pois, con 50 por hectárea, pois é suficiente, non hai que obsesionarse, ten que estar ben espaciados, pero tampouco nos podemos obsesionar co espaciamento, non? Bueno, aí... Neste caso, bueno, pois o crecemento radial promedio foi de 3,2 milímetros e o diámetro promedio ahora mismo é de 32 centímetros nos árboles de porvir. Isto quere decir que seguramente chegarán a 40 no entorno de 10 anos. Por lo tanto, xa con capacidade para dar produtos xa de bastante mellor calidad, como veremos despois, non? Bueno, nos rareos sempre temos que mirar as copas, hai algúns criterios que fun recopilando aí, as árbores de porvir deben ter unha copa ben desenvolta, porque senón responden malamente, se abres moito, pois teñen moitos brotes chupóns, por lo tanto o tema das copas pois é un factor a ter en conta. E os rareos hai que irlos facendo pois cada certo número de anos. Bueno, isto quere decir pois cada ese número de anos, pois poderías obter un beneficio económico mesmo que sea relativamente reducido, non? Pero progresivamente será maior porque obteremos arbolado de unha dimensión maior. Bueno, isto é un aspecto do aproveitamento que se fixo en Labio, que foi mecanizado.
está usando unha cortadora apiladora. Bueno, aunque isto se fixo desta maneira, tamén quería indicarlles que en Frondosas todo o tema da mecanización con cosechadora ou con cortadoras apiladoras é moito máis complicado que en coníferas ou en eucalipto, porque, lóxicamente, pero iso pasa en todos os países do mundo e, desde logo, en todos os países de Europa, non? Polo tanto, pois, a fase de corta sí que é bastante habitual aínda facela con motosierra, non? Directamente de forma, de xeito, digamos, manual. E aí teñen algúns valores, pois, un pouco do que se fixo ali, a faixas de 4 metros, cada 30 metros. Un pode pensar, bueno, cunha máquina deste tipo ali traballando, pois o impacto sería tremendo. Eu animaría a todos a que vayan por ali a ver se detectan onde están as calles. Realmente eu non casi, bueno, porque sei onde están, pero ali pasa moita xente con bici e tal, eu penso que non son conscientes realmente que ali hai calles porque xa están pechadas outra vez, non? Polo menos na parte das copas. Bueno, isto aquí non vou entrar moito, pero vamos, o volumen total extraído pois foron do orden de 180 metros cúbicos, que é un lote de madeira xa, pois bueno, pois comercializable, non? Neste caso foi a administración a que, o propio proxecto, a que pagou os costes do aproveitamento, de forma que a madeira vendeuse en cargadeiro. Eu penso que iso pode ser unha palanca útil para dinamizar a xestión das frondosas, que teñen moitos problemas, eu non entendo que é así, non? Pero é unha palanca que podría ser útil, é dicir, os aproveitamentos véndense en cargadeiro e o propio proceso de aproveitamento pois faise desde a administración. Iso ten as súas complicacións, polo que me din os compañeiros da administración, pero é un planteamento posible, non? Bueno, cortas de rexeneración. Claro, a silvicultura, no fondo, pois é a aplicación da ecoloxía forestal orientada a iso, non? No sentido de que hai que ver factores ecolóxicos que determinan os silvícolas, bueno, hai que ver a dosificación do espacio vegetativo, o espacio de crecemento, que iso é a principal ferramenta realmente que temos na silvicultura, e despois o coñecemento da arquitectura das árboles e, sobre todo, da dinámica forestal. E a dinámica forestal, pois realmente, pois efectivamente todo ten un ciclo, e este é o carballo de Camilo Lombardía, despois duns anos, que lle tirou o aire, non? Bueno, pois, claro, lóxicamente tuvo que cortalo moi ao seu pesar, pois vendeuno cun resultado pois bastante bo, porque valía para duelas, é un carballo pois que a cifra que nos deu el foi duns 1.400 euros esa árbore, non? Por lo tanto, sí que o carballo pode dar produtos de calidad claramente, iso é unha primeira idea, e a segunda idea é que, bueno, pois as cortas non son máis que emular os ciclos que de xeito natural se producen na natureza, e, por lo tanto, eu sí que abogo porque a xestión sea activa. Que se fai en Francia? Pois cortas por rareo sucesivo, tamén en Alemania, tamén en Bélxica, tamén, en fin, estou sempre con Francia, pero vamos, isto podense visitar distintos países onde hai a silvicultura de carballeira pois é habitual. Neste caso están cortando as árbores que foron para a flecha de Notre Dame, e nese tipo de cortas pois xa suele haber unha rexeneración xa, e progresivamente pois libérase esa rexeneración eliminando eses árboles que quedan, non? Que suelen ter unha idade xa bastante avanzada. Isto non significa que haxa que cortalos todos, como é lóxico, podense deixar árboles sin edie, sen cortar, tampouco hai que obsesionarse porque o ciclo acabe, como xa poden pensar, non? Bueno. Ben, en canto a calidade de produtos, eu penso que é útil utilizar as normas de calidade da rolla de carballo, porque, lóxicamente, son as normas que a nivel de toda Europa rixen, e entón, dese xeito, podemos tamén pensar se somos propietarios dunha carballeira, pois se temos realmente produtos dunha certa calidad. Entón, a rolla de calidad A é algo xa dificilmente alcanzable, ten que ter 3 metros de longo e o diámetro mínimo de 40 centímetros, iso xa implica que temos que ter un carballo cun diámetro normal duns 45 centímetros aproximadamente, pero é que ten que estar totalmente libre de nós, non pode haber nós podres de ningún tipo, nin verrugas, nin fendas de corazón solo no quinto, en fin, a calidade A é moi difícil de acadar, vale? Pero a calidade B é algo perfectamente
asumible, vale? Como nivel de calidad. E, de feito, penso que moitos destes precios que ven no boletín da revista O Monte, que é unha referencia, pois, lóxicamente, para precios de madeira, son precios en cargadeiro, aí teñen o rango, pero é un rango que se achega aos 100 euros metro cúbico, lóxicamente iso é rolla normalmente xa de calidades B, non? B ou C, pero vamos, hai na de calidad B. Por lo tanto, como se somos propietarios dun monte, pois lóxicamente temos que ser conscientes de que se temos algún carballo pois con esa calidad, pois porque non lo deberían pagar ao precio razonable. E estes son os precios a nivel Francia, que ten unha base de datos de precios realmente moi sólida como para afirmar isto, non? A calidad A pois vaise a niveles moi altos, e despois as calidades B, C e D pois están nun nivel pois lóxicamente máis baixo. Bueno, moitos aspectos destes de calidade hai que telos en conta, fendas laterais, fendas de xeo, pudricións. Entón, aquí nestas últimas diapositivas teño algunhas consideracións sobre estes aspectos de calidade. O primeiro é, eu penso que máis ou menos ceñirme ao tempo que temos. O primeiro é o diámetro. O diámetro é un aspecto moi importante a considerar. Aquí teño un gráfico que é o volumen unitario, é dicir, os metros cúbicos que ten cada árbol, e este é o precio en euros por metro cúbico. Isto quere dicir que o carballo é unha das poucas especies, porque nas outras non se produce isto, que a medida que vamos subindo en diámetro, o prezo unitario aumenta. Por lo tanto, tens que ter carballos cun diámetro o máis alto posible. Podrías argumentar, bueno, pero lóxicamente, aquí estamos falando de madeira de calidad, o sea, non de árboles demoucados, que teñen pudricións, que só valen paleñas, non? Pero se é madeira de calidad, co diámetro aumenta o precio claramente. Por lo tanto, isto é a longo plazo, pois é unha inversión bastante segura, non? Froilán Sevilla, que ten estes montes de utilidade pública, tamén ten as súas discusións, porque son montes que son comunales, entón hai lóxicamente ten unha intervención ás asambleas das comunidades da zona. Claro, lo que lles argumenta sempre é que interesa ter este tipo de árboles porque, bueno, a veces as asambleas da comunidade están preocupados porque van quedar sin leña. Sen leña non vas quedar nunca, porque tú, a boa parte da madeira que extras, pois realmente sirve únicamente como leña, non? Pero, bueno, este efecto do diámetro pois é un efecto importante a ter en conta. Outro é a rectitude. A veces obsesionámonos. Aquí esta foto que é do Centro da Propiedade Forestal de Borgoña, vese claramente como o perfil deste árbol con 15 anos era un perfil bastante flexuoso e aos 90 anos ten un perfil perfectamente recto. É dicir, a hora de seleccionar os árbores, pois lóxicamente como árbore de porvir interésache que sea recto, se é recto pois fantástico, pero tampouco te obsesiones con que teña unha rectitud perfecta porque cos anos endereitan. Esa é un pouco a situación que se dá no carballo. E esta é a forma de medir a curvatura nas trozas de carballo, e estas son, según as calidades de rolla, pois os distintos niveles. Por exemplo, calidade B, pois teríamos que ter unha flecha de menos de 4 centímetros por cada metro de longitude da troza. Pero, bueno, esta imaxe é moi indicativa de que perfectamente, incluso tendo unha carballeira cun certo nivel de flexuosidade nos fustes, podemos acabar obtendo produtos de calidade se seleccionamos ben, non? O que se paga da madeira de carballo pois é o cerne, porque o cerne é o que ten durabilidade. Entón, prácticamente para todos os destinos do carballo, o cerne é o millor. Lóxicamente, en leñas dá un pouco igual, leñas pois claro, incluso coa casca, como sabemos todos, pero se temos duelas, queremos cerne. Se temos estacas pois para cierres, queremos cerne. Se queremos piezas estructurales, tipo vigas, pois queremos cerne, como sabían os que facían as casas, non? Porque é o que ten durabilidade, o sámago pois non a ten, e, por tanto, pois non nos sirve porque vai acabar pois pudrindo. Entón, este tema da nivelación entre cerne e sámago pois é bastante importante, e o que nos ven a decir, claro, o sámago vai directamente relacionado coa superficie foliar,
de acordo? Todos os árboles necesitan unha certa superficie de sámago para soster a súa superficie foliar. E o que nos interesa, lóxicamente, ter unha dimensión e unha edad suficientemente grande no carballo pois para que ese sámago quede restringido a un espesor relativamente reducido. Por exemplo, en calidade A, a norma indica que ten que ser únicamente 3 centímetros. Iso é moi difícil de acadar, pero, bueno, aquí fixen uns cálculos que non nos vou aburrir con esta cuestión, pero vaise vendo como a proporción de sámago vai baixando en picado coa edad. Por exemplo, con 120 anos podemos ter un 27% de sección que é sámago, pero xa con 170 pois temos 20, non? Bueno, 170 pode asustar a todos os presentes que fan nos bosques franceses ou belgas ou alemáns, pois, lóxicamente, ter un balance de edades de xeito que teñen zonas con distintas edades e, lóxicamente, os que chegan a 170, aunque rexeneraron de xeito natural pois hai 170 anos, pois lóxicamente teñen ese balance e onde lles toca pois obter estes produtos que, por exemplo, teñen aquí no parque de Maderas Sabugos, non? Esta troza de aquí tiña do orden de 120 anéis de crecemento. Xa con esas edades, lóxicamente, a proporción de sámago é moito menor. Destinos como pode ser o de Duelas, pois obtén un rendimiento moito millor da árbore, porque teñen que facer un despiece radial. Bueno, outro aspecto a considerar é a excentricidade da médula, o porcentaxe de casca, pero, bueno, non vou entrar niso porque me fun a temas posiblemente moi técnicos. Todo iso queda recollido na norma, é importante, pois, bueno, se temos excentricidade, pois mal. En certa medida, coa silvicultura tamén se pode solventar ese aspecto, non? Só en certa medida. Bueno, que facer na alguén que teña unha parcela? Pois, claro, é un problema, eu xa o entendo, porque moitas veces a percepción que hai é que non me dan nada polos carballos, que fago cos carballos, é unha consulta habitual, e moitas veces non sabes que lle dicir a xente, non? Pero, bueno, unha primeira cuestión é que se temos indicios de que a madeira é de calidade, ofertar directamente a transformadores. Eu penso que iso seguramente é o máis de aplicación directa que vou dicir nesta presentación. E por qué? Pois porque, por exemplo, os fabricantes de duelas, elles moito millor a duela de carballo do país que a duela de outros países. Funciona moito millor polo tema de estaninos e tal, para whiskies, en fin, polo tanto, pois pode haber unha opción aí. Aquí puxen pois algunhas empresas asociadas a Lugo Madera que fabrican duelas, as máis importantes, non? A nivel Lugo, hai 4, non son poucas, hai 4, Serrerías Maderas Díaz, Maderas Sabugos, Forestal Peninsular ou Galicuercus. Por lo tanto, esa é unha primeira idea que lanzo porque, efectivamente, pero, claro, para iso hai que ter calidad. E se tes calidad, pois o mismo tes un precio pois parecido a este que dixemos que recibiu Camilo Lombardía cando lle tirou o aire o vento o seu carballo. Bueno, a veces hai calidad. Isto é unha foto tamén por aquí en Castroverde. O importante, lóxicamente, é que ese propietario dese carballo perciba que ese carballo ten calidad e que, polo tanto, non é simplemente un material que valga para leñas, non? Bueno. Por outra banda, o tema dos precios sempre ven a mesma cuestión, que é como paso de euros tonelada a euros metro cúbico. Bueno, pois o carballo ten unha densidade moi alta, que está no entorno duns en verde está no entorno de 1.200 toneladas metro cúbico. Se a madeira vai con casca, pois podemos estar falando de 1.150, é dicir, unha densidade próxima a que ten Eucalipto globulus, que estamos moito máis afeitos seguramente a temas de aproveitamentos de madeira e tal. En carballo, pois sabemos menos, pois, bueno, ou polo menos eu sei menos, non? 1.150, por tanto, iso permíteche transformar un precio a outro, e permíteche saber, lóxicamente, que a densidade é moi alta. E despois, pois, moitas veces, lóxicamente, o que nos vai quedar é o tema das agrupacións forestais, que, bueno, como falará delas, pois, o director xeral, non me vou meter, a máis é cousa, lóxicamente, da administración, pero eu penso que é un aspecto moi importante a ter en conta, porque vai quedar aberto a modalidades moi diversas, vanse canalizar moitas axudas por aí,
e, bueno, pois esas agrupacións poden permitir facer uns aproveitamentos máis en condicións, non? Se iso vai ligado a figura esta de masas consolidadas de frondosas, pois aínda mellor, non? E aí puxen varios modelos silvícolas pois que están relacionados pois con todo isto que estamos dicindo. Hai outros modelos pois que realmente tampouco se plantean temas de madeira de calidad. Un deles é carballo para leñas. Este modelo é dicir, bueno, eu teño unha parcela pequena, o que vou sacar daqui son leñas, a mí non me miren que produtos de calidad non vou ser capaz de sacar porque non podo facer estas cuestións de intervencións de rareo, etc. E outra opción é masas de frondosas para conservación, que é dicir, bueno, eu planteome conservación fora e nada máis. Pero hai algunhas que sí, non? O modelo QR1 ou o modelo este de xestión por rareo sucesivo, o mismo modelo tamén o SF, non? Pero, bueno, tampouco vou entrar nisto. Entón, posibles medidas para dinamizar a silvicultura, pois puxen varias aí. Continuar actuacións de enaxenación de lotes de carballo en cargadeiro, abordando desde a administración os costes de saca, iso é moi favorable, por exemplo, a comunidades de montes, que xa dispón de unhas superficies máis grandes, bueno, pode ser relativamente frecuente que teñan unha superficie de carballeira dunha certa dimensión, como pasa en Labio, non? Posta en marcha dos novos contratos de xestión por administración, que iso en principio por lei, isto non é unha cousa que diga eu, iso por lei pois xa debería ser así, esos novos contratos deben ir máis a frondosas ou a conservación de recursos xenéticos, non tanto a producir madeira de pino, non? Polo que di a lei de montes, non porque o diga eu. Por outra banda, dinamizar a xestión dos poucos montes públicos existentes, o mismo neses montes públicos pódese facer máis cousas do que se fai, bueno, ter algúns aproveitamentos tamén de madeira aí neles, pois eu penso que está perfectamente, se pode compatibilizar perfectamente coa conservación deses montes, eu estou convencido diso. A opción de adquisición de terreos pola administración autonómica, a opción de transformar a propiedade pública a comunidades de montes que se extingan. Iso xa sei que non todo o mundo, ni moito menos, está de acordo, pero eu penso que sendo realistas, pois é a única solución viable en sitios onde non queda ninguén, basicamente, non? Desenvolvemento do tema das agrupacións forestais ou o posible papel das asociacións de custodia do territorio, isto penso que é bastante importante, a implicación destas entidades. Opcións como a do marcaxe do arborado nas autorizacións de corta pola propia Guardería Forestal, iso xa era así no seu día, polo menos pois aí hai unha formación detrás que poden aportar bastante en canto a que se alguén pide unha autorización de corta, pois que sea as árbores que lle marquen dende a guardería. E, por outra banda, ligado a estes aspectos que estuvemos vendo de produción, sobre todo de produtos de calidad, tipo duelas, pois en sector transformador pois tampouco vamos ter silvicultura, é dicir, se non se fai pois algo de silvicultura para ter un recurso do que poida aproveitar ese sector transformador, pois realmente vamos moi mal, vamos, penso eu, hacia unha situación de unha maior abandono do medio rural, e na miña concepción, o abandono do medio rural pois está moi intrínsecamente ligado a lumes, a incendios. Eu penso que nada máis. Pola miña parte, penso que me centrei no tempo. Bueno, pues moitas gracias, Roque, pola túa interesante exposición. E pasamos a un turno de preguntas. Se alguén quere facer alguna pregunta, pois que levanta a man, para que lle acerque o micrófono. Teresa, o micrófono.
Boas tardes. Mire, quería facer unha pregunta. Eu tiña entendido, agora xa non o teño, despois de haberlo escoitado a vostede, que a densidade do carballo era inferior a 1. Tiño entendido. Claro, isto a que ven? Bueno, pois isto ven a que moitas veces as árbores, non me refiro exclusivamente, non me refiro ao carballo neste caso, se transportan polos ríos. Se os troncos non flotaran, non se podían transportar. Por lo tanto, teñen que ter unha densidade inferior a 1. Entón, eu non entendo moi ben iso, porque vostede, polo que entendín aquí, que estou falando dentro dunha situación dubidosa, que a densidade do carballo é similar á do eucalipto, entón, usted dixo que era 1150... bueno, é superior a 1150 toneladas metro cúbico, algo así. Non o entendí ben. Pode aclarar isto? Sí, claramente. O carballo recién cortado non flota. Non flota. O que se saca por auga é piñeiro, os mástiles, por exemplo, que se sacaban pois en zonas para mástiles de barcos e tal, pero o carballo recién cortado non flota, a non ser que se deixe un certo tempo que perda a humedad. Pero é que incluso así é complicado, porque aquí esta cifra que teñen, por exemplo, é tamén un estudio que fixo o colega Guillermo Riesco cunha mostra bastante grande, é a densidade ao 12% de humedad. O 12% de humedad significa baixar moitísimo a humedade de madeira, significa xa un secado forzado, e aínda así está en 824. É dicir, a madeira de carballo é moi pesada, é moi densa. É moi densa. E recién cortado non flota, pasa igual que Eucalipto globulus, sí. Outra cousa é que se deixase, imagine que se deixase un certo tempo, o sea, fais unha corta de madeira, deixas un certo tempo, despois baixase pola auga, pero cando xa perdeu humedad, pasoulle un tempo. Hai unha cousa que non mencionou, non sei se ven ao caso, dicilo sí ven, aclararlo é outra historia. Vamos a ver, que se pode na silvicultura, vostede non fixo referencia algunha, non sei se se dá o caso ou non, pero desde logo aquí en Galicia é moi frecuente que se imos ás carballeiras atopemos que polos carballos trepan moito as edras. Neste caso, desde o punto da vista da silvicultura, que se debe facer cando nos carballos hai moitas edras, que os trepan, que suban por eles? A ver, depende da dimensión que teña o carballo e de como de agobio o teñan agobiado as edras. É dicir, se tes un carballo realmente pequeno e que tes un porcentaxe xa da copa que está ocupada polas edras, lóxicamente iso o que lle vai facer é quitarlle superficie foliar. Ahora, que un carballo como este, que eu estou aquí, non sei se dan conta e tal, que isto son 2 metros, teña edras por baixo e que é igual, porque é simplemente un soporte, é dicir, non lle retira savia nin nada, non? É dicir, a edra simplemente utiliza o carballo como un soporte. O problema que podes ter, efectivamente, claro, neste caso non ocurriría porque a edra non vai subir hasta esa copa, non? Que está a esa altura. Pero en carballos pequenos sí que pode ocurrir. E entón, nese caso, pois o que lle quita é superficie foliar, efectivamente. Por lo tanto, edras de unha certa dimensión, eu penso que sí que é razonable retiralas. Hai algunha pregunta aquí a través do chat das persoas que... Hai unha primeira que dice Franco Renato, di que como non hai lista de asistencia presencial, pero se hai lista, non? Que se teña en conta estas participacións, non? Como que está seguindo pero bueno, se hai lista presencial, está aquí. Vale. Logo, Patricia Rodríguez di, bueno, a miña consulta está relacionada coas plantacións de carballo en zonas
onde antes había piñeiro ou eucalipto. E aínda que se hai algo de rexeneración, está insuficiente. Despois plantamos a dúas avias en varias zonas de monte, morreron o 90% das plantas. Existen recomendacións que melloren a supervivencia? Bueno, eu penso que habría que ver o sitio, porque, claro, hai realmente sitios típicos de piñeiro do país que realmente os carballos que se van desenvolver aí, pois claro, vanse a desenvolver moi malamente, sobre todo por plantación, porque por rexenación natural, é dicir, se estamos en calidades baixas, pois son sitios que realmente por plantación vas ter problemas. Para sacar pa diante as plantacións, pois realmente non queda moito máis remedio que incluso recurrir a regas no verán, facer ollos de suficiente profundidade, iso é un aspecto bastante importante, é dicir, na preparación do terreo, poñer boa planta, protexer a planta de ramoneo se hai bastante corzo por ali ou tal. Sacar para diante as plantacións de frondosas é complexo, eu iso casi o digo por experiencia, vamos. Suele haber mortalidades no verán moi importantes e hai que rozar de forma repetida, porque sobre todo a competencia que fan as herbáceas pois é brutal pola auga, polo tanto é complicado. E sobre todo se estás nun sitio que non teñas unha cuberta do propio carballo, non? Unha certa protección do propio carballo. De todas formas, pódese facer, e hai casos, hai moitas comunidades de monte, sobre todo en Pontevedra, que fixeron transformacións de eucalipto, de pino a frondosa, pero normalmente intentan aproveitar a rexeneración que xa hai por debaixo e complementana con algunha plantación. Non sei se con iso lle contestei, pero non me extraña a cifra esa de marras que di, de fallos e tal, lamentablemente a veces é frecuente. Franco Renato tamén considera moi interesante a ponencia. Algúnha pregunta máis? Eu quería facer unha pregunta, un comentario, Roque, en relación con esas 600... Está... Unha pregunta, sí. É que non o biche levantou a man. Como se ve o aproveitamento para chapa? Chapa é estratosférica a calidade para chapa, é dicir, eu penso que vai ser complicado que... Iso seguramente era unha mellor pregunta para os industriales da madeira, pero bueno, eu estuve falando con algúns destes que menciono aí, e realmente eles moitas veces compran carballo en Francia, a calidade A de chapa é unha cousa intocable, que está a 2.000 euros o metro cúbico, é dicir, unha cousa brutal. Entón, nos aquí obter chapa de carballo, chapa plana, eu penso que sería moi difícil, sería un listón demasiado alto. Fíxate que na norma telo hai un espesor de sámago máximo de 3 centímetros, é dicir, aí tes que facer a cuadratura do círculo e ter unha carballeira de unha calidade tremenda. Polo que eu sei tamén, nós tampouco temos unha demanda de carballo para chapa, agora o mismo me correxides, pero sí que a de Duelas é suficientemente boa como para que mereza a pena decir, mira, teño unha carballeira de 50 anos, vou facer unha intervención para intentar ter árboles de porvir, que o mismo dentro de 8 ou 9 anos teño algún que vale para Duelas. Eu penso que ese é un obxectivo planteable. Ahora chapa, é como se me dís de... non sei. Non sei se te contestei con isto. Sí. Para Duelas, están utilizando só o carballo ou tamén castiñeiro de calidade? Tamén utilizan castiñeiro, sí. Tamén utilizan castiñeiro en función do viño que sea ou do whisky que sea, pois van a un produto ou outro, pero parece ser que o material de moi boa calidad que ten é carballo. Sí. Máis preguntas?
Aquí en Galicia parece que medra moito máis o roble americano co carballo autóctono de aquí. Que diferencia hai na calidade da madeira? Bueno, hai unha moi importante con isto das duelas, que é que o carballo americano, os carballos hai dous grandes tipos de carballos, os carballos blancos e os carballos vermellos. Os carballos blancos son carballos que teñen a madeira moi clara e que son os que se utilizan, por exemplo, para barricas. Os carballos vermellos xa non poden ter esa orientación a barricas porque dan non sirven para duela. Pero efectivamente o carballo americano aí doulle a razón, moitos propietarios efectivamente nós xa o temos identificado esa situación, en caso de ter que poñer carballos moitas veces optan polo carballo americano porque ten maior crecemento e ten unha quenda de aproveitamento máis corta, é dicir, pódense plantear, digamos, plantalo, non? Aunque sea un planteamento de, bueno, isto deixo yo aos fillos, non? Non, seguramente non o corto eu, pero mesmo os meus fillos o cortan. Entón, sí que é unha especie que me parece importante, interesante. Ahora, a madeira, pois, bueno, ten calidad no sentido de que se podría utilizar para carpintería interior, para muebles, para parquet, pero no caso este das duelas, sendo un carballo vermello, pois non serviría. Vale, moitas gracias. No. Alguna pregunta máis? Ana? Hola. Hola, Ana, dime. Bueno, moitas gracias pola charla, que foi moi interesante, e eu quero preguntar, porque me pareceu que hai como moita diferencia de crecemento en diferentes calidades, non? Segundo o manexo, e, o sea, me resulta un pouco pouco que o único que se faiga, ou que entendín eu, para promover as árbores boas é favorecer, o sea, solamente se favorecen cortando as que están máis preto ou se fai algún outro tipo de tratamento? Porque digo, esa diferencia tan grande, non? A silvicultura de carballo, claro, básase, digamos, en aproveitar o que che dá a natureza, de forma que non son normales as fertilizacións, ni mesmo as podas é habitual facelas, é dicir, tú consigues que a madeira non teña nós regulando a densidade. Ese é un pouco o aspecto tal. Por lo tanto, todo se basa nunha regulación de espacio de crecemento e no potencial futuro que che poden dar determinados individuos que tú queres favorecer. Entón, iso o que marca é realmente o crecemento diametral. Claro, tú o abanico este tan grande que ves aquí é crecemento en altura, ese abanico venche dado pola calidade do sitio, fundamentalmente. É dicir, tú sobre o crecemento en altura podes intervir moi pouco, podes influílo moi pouco. O que podes fomentar é o crecemento diametral. Por outra banda, o diámetro, claro, é moi importante como vimos, non? Bueno, te estou metendo un rollo impresionante, pero non sei se me colles a idea. Agora, non é moi habitual ter un tipo de silvicultura, imagínate, pois, os chopos. Pois plantas, é unha silvicultura moito máis activa, no sentido de que ter moito máis input que tú metes aí. Pois, o mismo me meto a fertilizar, desbrozo moi frecuentemente, podo porque é que necesito podar, porque senón vou ter nós na madeira con seguridade, por lo tanto son dúas situacións bastante distintas. Gracias. Máis preguntas? Máis dúbidas? Bueno, eu vou facer un comentario, a ver que pensa Roque, en relación cos datos que dá o inventario forestal continuo de superficie de frondosa, 600.000 hectáreas. Iso, pois hai quen interpreta, pois que ben estamos, 60.000 hectáreas de frondosas. Claro, desas 60.000 hectáreas, pois bueno, si reducimos o que son bosques bastante ben conservados, que están normalmente en rede natura, nos Ancares, Courel, Invernadoiro, que ao mellor poden ser 200, 70.000 hectáreas, o resto, pois, na maior parte dos casos, son masas
bueno, que van desenvolvéndose porque en zonas onde deixou de haber lumes ou porque se abandonan as prácticas agrícolas, entonces as fincas abandonadas, os carballos e as especies autóctonas van recuperando o seu sitio. Pero claro, en xeral temos unha xenética que non é a mellor. Están loitando con toxos, con outras especies de mato e tal, que incluso lles desvían os troncos e lles deforman os troncos. Entonces, se non se fai nada, eu penso que como moito chegarán a ser masas para a leña, non? Entón, eu preguntaríache, que se debe facer ou que sería aconsellable facer para, se é posible, non, nesas masas chegar a ter madeira de calidade, ou se realmente a alternativa para poder ter madeira de calidade é facer unha investigación xenética, seleccionar bon material xenético e facer plantacións en terreos axeitados e aplicar os tratamentos culturais e silvícolas apropiados. Eu a verdade é que son moito máis propenso a isto que se fixo coa Axencia da Industria Forestal, é dicir, unha carballeira xa preexistente a partir de tratamentos intentar mellorala. Porque realmente de plantación, pois claro, son plazos de tempo tremendamente longos, non? Tampouco estamos... Claro, a xenética que temos é un argumento que eu tampouco estou totalmente convencido de que sea así, non? Non está demostrado realmente que tuvésemos unha degradación xenética por selección ou tal. Eu penso que realmente en moitos montes xa existentes pódese facer unha xestión para obter madeira de calidad. Hai outros que non, que por condicionantes de pendiente ou por condicionantes de conservación, pois o mismo non é indicado facelo. En Rede Natura, do orden dun 20% deses 600.000 hectáreas está en Rede Natura, é dicir, deben ser do orden de 100.000 hectáreas de frondosas, só porque, claro, hai moita superficie en Rede Natura que non é arbolada, senón son outro tipo de formacións, outro tipo de hábitats, non? Eu, incluso en Rede Natura, eu penso que se debería xestionar. De feito, é habitual este caso das merindades en Burgos, moitísimas carballeiras francesas están en Rede Natura. Eu penso que nós temos un pouco o lastre de intervencións que se fixeron nos anos 60, que todo o mundo identifica as intervencións en carballeiras, con esas intervencións de cableo dos mellores árboles, con un sistema un pouco de concesións madereiras, non? Bueno, toma esta concesión e tú corta o que queiras. Entón, iso é un lastre que temos aí que vai ser difícil solventalo porque pois moita xente pensa que as intervencións orientadas a cortar madeira pois que son claramente de tipo degradatorio en todos os casos, non? Entón, bueno, eu penso que é un pouco a miña concepción, non? En canto a isto que dis de boas plantacións en sitios axeitados, eu penso que claro, non hai competencia posible con un sitio que este raso. Tú realmente é moi difícil que un non me imagino ningún propietario que lle diga, mira, se plantas carballos, claro, eu penso que ten que ir por outra vía, non? É dicir, pois o home estará interesado seguramente en plantar chopo ou en se me deixa ou non plantar eucaliptos, lóxicamente esa é a situación real, non? Polo tema dos plazos. Sí que vexo que os complementos de rexeneración son importantes, é dicir, se temos carballeiras que entran en rexeneración, hai algunhas carencias da rexeneración ou queremos mellorar esa rexeneración, aí eu penso que sí é onde entra o material mellorado. E para iso, pois, fantástico, pon unhas cerdeiras aí que che van dar uns produtos de calidad nun futuro, pero ponas entro medio do rexenerado. As repoblacións, como estamos acostumbrados nós, de un terreno raso que planto carballos, eu non acabo de velo. A non ser que sea algo que digas, bueno, que é o Servicio de Conservación da Natureza, entón, pois, están planteando iso, pois, porque aí houve un lume ou o que sea, pois, lóxicamente, iso Ou senón, o que apuntabas tú tamén, non? Que xa a Administración mercara terreos, por exemplo, tamén, para poder chegar a ter algún día esas carballos franceses que poñías ti nas diapositivas, non? Sí, sí.
Pero, bueno, aí, por exemplo, en Labio, hai árboles, xa che digo, que teñen ahora mismo uns 40 centímetros de diámetro e 25 metros de altura. É dicir, nós temos moitas carballeiras que moitas veces somos demasiado pesimistas en canto aos produtos que poden chegar a dar. Tamén a figura esta que puxen da curvatura, pois eu penso que é bastante indicativa de que a rectitud millora coa edad, non? E, polo tanto, sí que se pode facer moito desde a silvicultura, pero se empezamos desde a plantación, Dios mío, temos un camiño posiblemente demasiado longo, non? Moi ben, moitas gracias. Alguma pregunta máis? Supoñamos que hai unha devesa moi extensa, pois nunha ladeira, nunha vertente, ao pé dun río, está aí, é silvestre, está aí por crecemento, por natureza, por propia natureza. Hai, por lo tanto, unha biocenose entre todas as especies que están formando parte dese ecosistema. Se lle metemos unha intervención desas características, aí estamos causando un grave impacto medioambiental. Eu creo que se está causando un impacto medioambiental, aplicando eses criterios todos de silvicultura a zonas de devesas, por exemplo, en devesas. É dicir, eu creo que meter nunha devesa unha intervención dese tipo é unha actuación agresiva ao medio ambiente. Moi agresiva ao medio ambiente. Sí, hai moita xente que pensa así, realmente non son eu posiblemente o millor en canto a capacidade de convencer. Claro, depende de que devesa me comente, non? Se me di na devesa de Rogueira, pois lóxicamente digolle, bueno, pois seguramente na devesa de Rogueira non se debe intervir, non? Pero hai moitas formacións de frondosas con pendientes accesibles na que o impacto que se causa facendo as cousas ben é realmente mínimo. É o caso máis claro, eu penso que esta carballeira de Labio, que animo a que vaya por ali a ver se dá visto onde están as calles. Bueno, me vense, vamos a ver, se sabes onde é tal, pois sí, claro que se ven. Bueno, particularmente, vamos. Ben. A ver, a alternativa realmente eu penso que en 600.000 hectáreas non facer nada. Se a alternativa é non facer nada, a miña opinión é que iso vai a favor de abandono do medio rural, de pouca actividade económica e de máis incendios. É o que penso eu. Pode ser que non estén de acordo comigo. É a millor en fin, exemplo que poden ter é visitar calquera destes países que estuven comentando. É unha opción, podese decir, non, 600.000 hectáreas de carballo non se fai nada. Bueno, habrá que explicarlo tamén aos propietarios. Iso é unha cuestión xa máis ben política, pode haber distintos planteamentos políticos a ver que se fai con esa superficie de frondosas. Unha é, que o corten e planten nítens, bueno, que o digan, votaremos, se sai iso, o mismo habrá que facer iso. Outra opción é non facer nada. Se non facer nada, realmente eu penso que iso é, significa incendios. Significa un maior problema, ademais desas formacións por acumulación de biomasa, e significa incendios dunha intensidade moito maior. Bueno, eu non entiendo mucho, pero sí que hai un trasfondo de demagogia por lo que me acaba de contestar. Pero concretamente en Labio sí que es una desfeita, pero vamos, particularmente yo lo veo así, ¿no? Pero bueno, es un bosque que había una diversidad bastante potente, ¿no? Hay acebos, hay arándanos, había una riqueza que no se ve aquí, ¿no? Nesta zona. Non, eu non podo estar de acordo, o sea, non. Claro, me imagino. Non estou. Eu penso que as formacións de frondosas deben xestionarse. Sí, pero históricamente, además ese bosque, fue siempre para la producción de leña y para la ciudad, ¿no? Y carbón, ¿no? Como decían antiguamente los paisanos. Pero bueno. Ese bosque é un monte veciñal en Mancomún,
e os carballos ten 60 anos, 70 anos. Ese bosque hai 60, 70 anos non era bosque. O que fixo unha intervención aí de resalveo foi Juan José Villarino nos anos 80, cando estaba no Servicio de Montes de Lugo. Entón está moi documentado ese monte que era. É un monte veciñal en Mancomún, non era para a cidade de Lugo, era para os veciños que son os propietarios. Pero, bueno, isto pode ser que non. Aí non nos vamos poñer de acordo porque eu estou totalmente convencido de que as intervencións son favorables e que hai que xestionar as frondosas e que se non as xestionamos, bueno, non sei se será demagóxico, pero o que se fai é realmente ir a nada máis absoluta no medio rural que é a onde nos vamos dirixindo. Sí, no, estoy de acuerdo que hai que gestionar, ¿no? Pero despois había outros que non se debían de tocar, pero bueno, en este caso sería uno, ¿no? El del ADME. Bueno, é unha opinión mía. Sí, é unha opinión, pero vamos, eu non estou de acordo. O sea, que criterios considerar para non tocar? Pois, non o sei. Realmente, o que sí hai que facer é, se van facer intervencións e sacar madeira, pois, lóxicamente, iso significa meter maquinaria. Hai algunhas zonas, non? Exemplos de algunhas zonas de non intervención, como a reserva de Munillos, creo que é, non? A reserva en Asturias, Cangas de Nercea. Bueno, está ben ter algo deso tamén, non? Para saber, oye, como evolucionan de forma natural de cara a madurez bosques que no pasado foron non son totalmente naturais, non? Tiveron tamén explotación e aproveitamentos. E incluso nos que hai, nos actuais que están na área de natura, que aí están as mellores masas que temos de bosques autóctonos, pois se lles permite facer un aproveitamento tradicional. Tamén o que non permiten é arrasar, cortar feito, carballos ou fallas ou bidoeiros, non? Pero un certo aproveitamento si o permite tamén a área de natura, non? Máis preguntas? Ou levantamos a sesión? Non hai máis preguntas no chat, non? Eu penso que é unha superficie que che permita facer intervencións que, sendo suaves, é dicir, sacando unha proporción de árboles pequena, que suele ser do entorno dun 20%, polo tanto bastante suave, que teñas a posibilidade de comercializar a madeira. E iso son, como mínimo, pois do orden de unidades de 5 ou 6 hectáreas, que son as que, neste caso do proxecto de Xera, se plantearon. Non hai. A ver. Podrá ler do chat, non? Sí, poderías dicir o nome de algunha desas comunidades de montes para ir a falar con eles. O noso monte tamén está nesa provincia. É a mesma que fixo a pregunta de se existen recomendacións que melloren a supervivencia. Non sei. Se la refirase ao de lado. Seguramente é de Pontevedra. Seguramente é de Pontevedra. Vamos a ver, a comunidade o Monte Veciñal Mancomún de Souto, que está en Gondomar, e que teñen páxina web, teñen Montes de Souto, eles fixeron intervencións dese tipo, é dicir, de transformación de eucaliptal a frondosa. Penso que é o que se refiere. Moi ben, pois despedimos entonces aquí, rematamos aquí a sesión de hoxe. Moitas gracias, Roque. Moitas gracias a vos pola vosa asistencia. Moitas gracias tamén aos que nos seguiron a distancia, online.
Moitas gracias tamén ao servizo da Diputación de Imaxes e Son da Fundación TIC que están facendo esa retransmisión, non? Para que os que non poden asistir presencialmente poidan tamén seguir estas conferencias. Moitas gracias e ata mañá. Moitas gracias.